Neurolab, o tecido nervioso. Cansado de límites? Queres levar a ciencia e a medicina a un nivel totalmente novo? Presentamos Neurolab, o tecido nervioso funcional creado en laboratorios, diseñado para investigación de última xeración e desenvolvemento de terapias avanzadas. Con esta ferramenta, o teu laboratorio ou clínica pode explorar novas fronteiras. O tecido nervioso é o verdadeiro centro de mando do corpo humano. Está formado polas neuronas, células especializadas que transmiten información mediante impulsos eléctricos, e polas células gliais, que as alimentan, protexen e aseguran o seu correcto funcionamento. Xuntas, estas células forman unha rede perfecta de comunicación que permite ao corpo coordinar movementos. Con este tecido nervioso, o corpo pode sentir estímulos, controlar movementos, lembrar cousas e incluso crear pensamentos e emocións. Sen el, moitas funcións do corpo e da mente non serían posibles. Con esta nova creación, os laboratorios teñen a oportunidade de probar novos medicamentos de maneira máis fiable e comprender mellor enfermidades como Alzheimer, Parkinson e desenvolver terapias innovadoras. É unha ferramenta versátil, segura e revolucionaria, pensada para avanzar na investigación científica. Fabricado con células nai adultas pluripotentes, garantimos un proceso ético, totalmente seguro e totalmente controlado en todas as fases da súa creación. Neurolab combina innovación e responsabilidade, ofrecendo aos científicos un produto de alta calidade. Xa disponible para laboratorios e clínicas. Consulta os nosos prezos especiais dende 250 € por mostra. Un proxecto único para investigar, ensinar e crear novas terapias, con mellor calidade e eficacia. Neurolab, controla o futuro, conecta a vida.